tal, señoras e señores? Son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, eu, de verdade, cánsome de repetilo. Mal asunto, por favor. Seguídenos nas redes sociais. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, e creo que levamos xa 280 e pico programas. E camiño dos 300 e 300 programas aturando a estes dous. E vos diredes, ai, cañotas, a vida é dura como o cañoto da verdura. Sí, a vida é dura, pero, bueno, teño que aturalos. É así, que pasen, por favor, Xulia e Begoña, un aplauso para eles. Que non veñen, Sí que veñen. Pensei que me iades facer a broma de non sair. Sí, empuxarnos. Empurrarnos. Sí, empurrarnos. Bueno, volvíamos a chamar a tasas da tarde, constantemente. Que decías? As espaldas. Que son moitos programas xa, Sí. Son... Por certo, onte tivemos unha audiencia espectacular. Estamos moi contentos de que nos vexades todas as tardes. Moitas gracias a todos os que nos Pese a cañotas. As trabucacións. Pese a min, e pese as vacacións. Trabucacións, non vacacións. As trabucacións. Como estás? Trabacacións. A ver, como estades? Moi ben. Sí? Sí. Eu hoxe estou feliz, non sei por qué. Bueno, sí que sei por qué. Porque arranxei a moto, hoxe pola mañá. Arranxaches unha moto? Papá, Bueno, con Marulo, con meu amigo Marulo, estuvemos lá arranxando. Moi ben. E imos falar das recetas ou vanos contar como arranxaches a moto? Imos falar das receitas. Veña, señoras e señores, imos cociñar a ver que nos trae Dominga de Outes. Ola, son Dominga da Serra de Outes e hoxe vou facer a receta de empanada de millo corveño con mexillóns. O primeiro que temos que facer para a receta é abrir os mexillóns. Con esa agua vou a escaldar a fariña de millo. Mentras me repousa a fariña de millo, vou a facer o recheo. Pico 2 cebolas, pico un medio pimiento, o tomate ao final, e o allo e o perxelo. Entonces boto todo na sartén a pochar con un pouco aceite, boto o tomate, boto os mexillóns e o pimentón. Deixo o recheo a que repouse un pouco. Vou a amasar a masa, que xa me debería estar fría. Amaso a masa e así que me levede faco a empanada. Espero que vos guste, pos ingredientes todos e listo. Fora! ¡Papá! ¿Cómo? ¿Cero? ¿Con qué? Con swing. Ya, Voltas co Prato. Cantas todas. Mira como el vídeo. Mira como se mira. Oila, sí. Ahí está. É un pouco o ritmo do combo dominicano, verdad? Non sei. Sí, un pouco así. Bueno, super proposta de Dominga. Non hai cousa casi máis galega. Despois, eu diría que do polvo a mellor os mexillóns. Por aí Sí, anda, pode ser por aí anda a cousa. Hai un baremo aí entre varios produtos. Hai un baremo aí. empanada de millo, É empanada de millo. Empanada de millo, sí. Empanada de millo con mexillóns, Sí. E con berberechos. Empanada de millo. Global. Como podedes mellorar iso? No, non podemos. Entón eu non é vou facer imposible. empanada de millo ni de broma. Nin de broma. Vou Vale, facer porque iso. non o podes superar iso. No. Vale. No. Entón, que vas facer para poder achegarte un pouco ao que dicía Dominga? Primeiro vamos a pedir perdón a Dominga. Desculpas, Porque eu Dominga, tiene de para facer a verdade. empanada tampouco, No, non? tampouco. Entón non imos facela. Ningún dos dous. Xa, Vamos a utilizar mexillón. sí, Eso sí. vale. Vale. É o único da receita que ides Eso, utilizar. Sí. Bueno, hai máis cousas aí. Sí, Eu vou facer outras cousas. Bueno, eu vou facer un escabeche con mexillón, vale? Un pan rápido e un hummus. Vale. O escabeche vou facer moi suaviño porque non é para conservar, é para gozala. O se va a gozar como é o O escabeche, sea, é sidra escabeche, pan rápido e hummus. e hummus. Tres cousas para compensar que non fas empanada. Eso é. Vale. E Begoña Vázquez? Eu vou facer unha fideuá. Cun alioli de lima, así, bueno, cun alioli, cunha unha ajonesa. Ayonesa. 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 A llonesa é... Sabía que me iba a equivocar. Non era tan complicado. Sabía que me iba a equivocar. Como se di allo en galego? Allo. É como se di ajonesa en gallego. É como se di- Ayonesa. É como se di mayonesa sin M. Ayonesa. Ayonesa. Bueno, Dominga pedía empanada, non temos empanada, pero temos productazo porque hoxe cociñamos mexillón no Voltas co Prato, marchamos con Don Julio Mato. Vamos. Vamos alá. A ver. Super escabeche Xulema. sinxelo, mira. Super escabeche sinxelo. Mira. Sabroso. Como non me dá tempo de facelo todo, ingredientes, cebola, aceite de oliva, Un loureiro. un loureiro. Mira, e aquí Está lo temos. vendo, maravilla. E agora pasamos para a mesiña. Mira. Sidra. Aquí dentro, Buah. Sidra, vinagre de mazá, pemento doce moído, un par de limas e unhos gras de pimienta. Moitísimos aromas aí. Claro, un escabeche ten que ser aromático. Moi ben, gusta, me gusta. Vámonos a facer máis suave porque a sidra ten menos graduación que o viño, Sí. entón vai nos dar tamén un toque afrutado e vai ser un poquinho máis suave. Ui, gusta, Vale.
Entón, mira, Gústame este teño escabeche. aquí esta cebola que xa Ten está papilla. pochadiña, vale? Bueno, entón o primeiro para a xente da casa que non entendeu isto é pochar unha cebola, non? Pochar unha cebola, non? Con Tamén aceite. levaría allo, pero como quero facelo moi suave, vai ir solo con cebola, vale? Vale. Entón, Moi ben. botamos as boliñas de pementa aí, xa temos a folla de loureiro, como biche. Vale. E como xa está todo pochado, inda que este en frío, vamos a botar xa. Mira, estos son vale. 200 gramos de aceite de oliva. 200 gramos de aceite de Vamos a oliva. botar 50 de sidra 50 de sidra e 100 de vinagre de sidra. e 100 de vinagre de sidra. Está o vendo a xente na casa, vale? Está aquí xusto aquí en baixo, así que, por favor, anotad as cantidades, vale? Eso. Senón xa sabedes que vai estar nas redes sociais. Entón, mira, dámoslle unha varillada Unha así, unha para que se varillada. mesture. Vamos a botar un pinguiño de sal. Pero estarlle dando moito lume, quero dicir, para que se quente Sí, rápido. o que quero, ahora queremos Vale, que ferva, para que simplemente ferva. que evapore un poquinho o alcohol da sidra e xa, E xa está. estaría rematado, vale? Bueno, qué rico E vamos a mexillóns botar en tamén. escabeche. Buah, a mí encántame. Qué rico. Eso que é pimento Este é un doce, poquinho non? de pemento doce moído. Vale. Está, mira, qué color máis bonito vai quedar. Buah. Vale. Entón, ahora simplemente un fervor de un par de minutiños para que evapore o alcohol e nada máis. Parece da lata xa. É que parece da lata, é que un quen non mercado. ten isto de lata na É casa? verdade, é verdade, é Para este verdade. plato de feito tamén nos sirve un mexilón de lata, en escabeche. Moi ben. Pero, bueno, a se o receta podemos moi ben. facer nós sempre é máis rico. Si a min se me dá, nun hipotético caso que non vai pasar, pero si a min se me dá por facelo hoxe, Sí? cantos días isto podría estar na neveira? Mais ou menos, Xulio. Bueno, na nevera, se está cuberto, Sí. podeche aguantar incluso unha semana. Se está cuberto de aceite e non ten contacto co aire. En serio? Sí. Se ten unha capiña de aceite por riba, Sí. incluso unha semana. O vinagre é un conservante. Ah, vale, vale. O sea, que poderíamos ter unha semana, eh? Unha semana con Cousa todas que non as está garantías. nada mal, eh? Unha semana con todas as garantías. E senón despois, pues, facemos como fixemos toda a vida nas casas. Ui, pica un pouco de máis. Vamos a liquidar. Chao. Bueno, pois que nos chama xente da casa, por favor, a voltas co prato 664 48 3419. Queremos saber como cociñades os mexillóns, xa que hoxe temos este productazo que vendemos tanto en Galicia. Queremos saber como vos gusta máis o mexillón, é sen escabeche, sen empanada, como queirades. Chamade a voltas co prato e recordade que repartimos cartiños 50 € dunha vez e 50 de outra todas as tardes no Voltas co prato da Televisión de Galicia. Non te me vayas ainda, espera. Vale. Mira, Vales abrir. Vonos abrir. Entón, normalmente cando os abrimos ou non lle botamos nada porque soltan a Un propia auga, chorriño. ou botamos un chorriño de viño. Sí. Como este escabeche de sidra, o que fago é un chorriño de sidra. Ah, vale. Da mesma sidra que tiñamos para o Isto escabeche. é unha cousa que sempre me chama moito a atención, porque para abrir uns mexillóns tanto influe o chorriño que lle botes. Sí, porque No sabor. ese vapor imprégnase Sí. deses aromas e o propio a carne do mexillón imprégnase dese vapor. Vale, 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 vale. Mira, vale. isto xa está, Xa se fixo. Isto xa está. Sí, a Vamos a verdad. garantizar, ves, como non cheira alcohol. Cheira a vinagriño. Cheira a vinagre, sí. sí. Sí, sí. Oh, que rico vai estar isto, eh? Que maravilla. Bueno, pues Pues ahora marchamos vamos. con Begoña Vaz, que deixamos aquí a Xulio Mato abrindo os seus mexillóns, co seu escabeche de sidra, imos coa mestra de Ríos. Mira, pai. Como che tiro do pelo, non che quedou. No, xa non teño. Por eso. Xa non teño. Porque che queda. A ver, Mira, fideuá. hoxe vin no tren todo coa miña horta. Isto é da túa horta? Sí, todo. Gracias a miña mãe, que me recolleu as cousas e me axuda. Por O si. sea- Mira, cebolas, pemento do Imbra, Boa. tomates, Boa. cabaciña, non ves? Hasta o perixel, Iso Toda é horta. todo da horta de Begoña Vaz, que te fixadvos. Que maravilla, eh? Isto dá un sofrito boísimo. Mira, eu vou facer unha fideuá que é unha comida que antes era moi pobriña, porque era fideo e verdura. Pois agora está Non? moi de moda. Está moi de moda, Está pero ao moitos anos final de moda. é algo que a verdura que se vai salindo na horta, neste caso, Sí. non? E despois un pouco de fideo. E xa está. Que me dirás, xa está. Nada máis. Moi ben, moi ben. Entón, primeiro, un sofritiño. Un sofritiño que leva allo, leva o pemento do Imbra, que é o que teño ahora se me está dando na horta, Sí. a cabaciña e unha cebola tamén da Claro, casa. porque isto estámoslo facendo coas verduras de temporada que ten Begoña Vázquez agora mesmo en Ríos. Claro, é o cai. O que te está saindo agora mesmo. O cai na horta é o que se usa. Vale. Entón, sofritiño aí, ca... Sofritiño, Ca cabaciña, ca cabaciña, sí. E ahora o que co vamos tamén a cebola. facer é poñer a quentar un pouquiño. Vou apartar este, vou a cambialos. Vale. Vou a cambiar de fogón. Moi ben. Eu o que vou facer é chamar a nosa convidada de hoxe a ver se ela utiliza outras verduras ou non. Que pase, por favor, Dominga de Outes. Un aplauso para ela. Bueno. Atención. Vente pa aquí, Dominga. Vente pa aquí que se ten que ver isto, por Que favor, na rica. casa. Dominga de Outes acábanos de traer unha empanada de millo
Corveño. Corvo. Brrr, de millo corvin de por riba, Como para facela, O sea, a que pedías ti, Sí, é que non che fixeron eles. sí. Pero bueno, é igual, Cada un fai, Vouche dicir unha cousa. dime. Quero que saiba a xente da casa que Dominga mandounos un vídeo paso a paso de como se fai esta maravillosa empanada de millo corvo e mexillóns. Así que, esa receita de Dominga, se ti nos deixas, vámoslo poñer nas redes sociais do Voltas co Prato. Sí, como non. Deixasnos? Sí, sí. Pois vai estar a receita de Dominga nas nosas redes sociais en @voltascoprato pendurada para que toda a xente que lle guste a empanada de millo corvo poida facela na casa. Un aplauso para Dominga, que é maravillosa. Moi ben. É máis, é todo da casa, Moi ben. É todo da casa. Todo da casa. Ai. O millo da casa, Buah. todo, toda a Vale, huerta. pois xa levo eu, vale. Ti vente comigo. Repárteo, Vente comigo. repárteo. Veña, ponte aí con Begoña, que eu vou deixar aí. Begoña, ponte aí. Begoña, Pois mira, conta o eu teu drama. vouche facer unha proposta dunha fideuá. Vale, non nos animamos campanada porque, bueno, é un poquinho máis... Máis latosa. Un poquinho máis latosa. Pero, bueno, ademais, creo que ten moi boa pinta e competir contra eso A ver, vai deixa ser un poquinho aquí complicado. contigo. Aí estamos. Eu o que vou facer cos fideos vou nos sofreír un pouquiño, para que se me doren. Vale? Así. Vale. Vou Isto é un pouco raro, botar non? todos, porque ao final para deixar aí 4. Domingo, isto é un pouco raro, non? O de Sí, pasar, o de pasar o pola fideo, tixola, sí. o fideo, non? Vámoslo poñer así un pouquiño douradiño, porque colle moito máis sabor. E despois, Dis ti, pero que foi un pouco de aceite e... un pouco de aceite, xa está. Non Sí, máis. sí, en todo caso, se non queres usar a tixola, podes usar o forno, se estás prequente, molles un pouquiño con aceite os fideos e mételos no forno. E cando se empezan a estar así tostadiños, Claro. é cando vamos a empezar a usar. Entón que che queda así como máis crocante, máis duriño. Sí, queda máis duriño. Xa algún empeza a coller Mira, así cor, non? Ves, ese cor é o que queremos. Sí, algún empeza a coller cor, sí. sí. Isto faise moito na zona do Douro. Do Ebro, do Delta do Ebro. No Delta do Ebro, faise. Viñame para cá, do Sí, Douro. me decir eu. Aí abaixo... Cambiei o mapa. O sea, que fan moito no Delta do Ebro. Sí, Non sabía. sí. A ver, Despois, este sofrito é das súas verduras da casa, Ti utilizas verduras da casa? Todas. Tes horta? Teño horta. Sí, hai que te está saindo ahora. Pimientos, tomate, Oh. lechuga, calabacín, zanahoria. tú mira o tomate, xa solamente botar e xa empeza a cheirar o sofrito de Sí. outra maneira. Mira, sí, co tomate. Mira, ao ser da casa xa notas moitísimo. Sí. Que ben cheira. Si cá unha cousa, o do tomate sí que debe de ser das cousas que máis se Sí, nota. o que máis, Sí, o o que máis. O que máis. Cando compras, cando mercas no súper ou onde sea, Os que o da casa. mexillóns son da ría, Sí, sí. Da nosa ría. Da túa ría. Da Da túa ría. miña ría. Da túa ría, vale, moi ben. Da súa ría. Noia muros. De muros noia. Pero no Moi ben. medio está outro. Está no medio outro, sí, Que sí, temos sí. os arenales Tedes máis aí uns grandes. arenais preciosos. Bueno, que che parece o sofrito a fideuá que está facendo Begoña? Moi ben, moi ben. Ben? Moi O- ben. Ti que- Casi fajo, sí, tamén. Ti que casi fastioso. Tamén, en serio. Menos aquelar así, sí. Menos pasalo pola tixola. Sí. Ten oportunidade de gañar ou non? Xa, ai, pois non sei. Estamos aquí tamén, temos que ver o de Julio. Vamos ver do Xulio. Está dura, Domingo. Vamos ver do Xulio. A ver, Hola, Dominga. ponte aí. A ver, Xulio. Moi boas, benvida. Mira, eu teño aquí xa a abrir os mexilóns, algúns xa os abrín, e xa os teño aquí neste escabeche, mira. Boa. Mira que Ai, pintaza má, teñen, están buenísimos. É escabeche de sidra, É un escabeche de sidra que é un poquinho máis suave, como se te queres achegar a cheirar, o sea, vas a ver Mira, que non mira, vai mira. ser tan fuerte. No. A empanada non me atrevín, lógicamente. Porque, por lo que falaba Begoña, porque ten moi boa pinta que calquera se atreve. Entón, xa teño a miña primeira elaboración lista, vale? Porque agora, como xa ferveu cos mexilóns, xa me vale así. Entón, agora vou facer un pan moi rápido, para que nos sirva despois, como vou facer tamén un hummus, para que nos sirva despois, é un pan plano, que se fai en tixola, para que nos sirva para untar despois no hummus e no mexilón. Só leva 3 ingredientes, vale? É moi sinxelo de acordarse. Mira, leva 125 gramos de fariña. Eso todo tamén vai estar Vale. pendurado, Señoras e señores da casa. Para E de lo ver... O sinxelo que é 125 de yogur Boa. e unha pizca de sal. 125 chisco de sal. Eso é. Na así. máis, O non é sea, esto, complicado. O que non se acorde porque non estivo atento. Sí, 125 chisco de sal. E agora simplemente vamos mesturar, vámoslo amasar e vámoslo pasar pola tixola. E despois Pero sí que... E despois sí que vou facer un picadillo de allo e perexil para botarlle con aceitiño por riba para que se nos enchope dese aceite e nos quede... Entón, iso vai ser pan, así. Isto vai ser un pan que vai... Simplemente pasando pola tixola. Eso, sí. Vai hinchar un pouquiño, vai ser un pan plano. Pero é super rico. Non tes... Joder, un día pola noite non tes pan e dis, ahora calquera vai á gasolinera a buscalo. Falo rápido. Pois falo ti rápido na casa. máis sano. É máis sano, sin azúcares e sin nada raro.
Si tes un yogur, tes fariña e unha chisca de sal, xa está. Xa está. Faz un pan na casa. Bueno, Dominga... Ten que ser yogur natural, eh? Natural, Porque yogur senón natural. fas un pan de plátano. Dominga. Pan de plátano. Dominga, despois de ver as dúas receitas, non sei se ves algunha con máis posibilidades que a outra, ou Hai que probar despois. xa, Porque senón, xa non te vas mollar, non? non. De momento non. És dura, Aí. És de outros, és da... Ai. És da costa, Ai, Di que sí. sí, non? Ai, Non se pode... Bueno, pois vou te mandar ao sofá dos sufridores, despois chamámoste, vale? Vale, Un aplauso para Dominga, que está connosco na Voltas co Prato, maravillosa, ela venden de Ontes, da ría de Muros Noia. E creo que nos está chamando un bateiro. A ver. Germán, que tal? Boas tardes. Tardes. Germán, chámanos desde Vilanova ou Vilanova? De Vilanova de Arousa. Vilanova de Arousa. Desde a Bateo, Terra de estás no Bateo ou non? No. Bueno, a ver, Con intensiva. contanos, porque estamos facendo hoxe mexillón, e quen coñece máis que a ti o mexillón? Como está máis bo o mexillón, Germán? Non me escoitas, Germán? Quedaches en palabras, Hola. Germán. Quedaches en palabras. Como está máis rico? Como che gusta a ti? Ao vapor. Ao vapor. Sí. Pero ao vapor, como a Xulio, que lle bota un chorro de viño, un chorro de sidra, ou ti botas de auga e xa está. Ui. Temos un pouco de problemas de comunicación, Germán? Eu creo que está na batea, Creo que está na batea. O A ver, fai vamos a aire. intentar outra vez. Escoítame ben, Germán? Nada, perdemos a Germán. Está na batea, a ver se nos traga uns Pois que poucos kilos de pena, mexillón. porque- Non pasa nada. Un bico grande, Germán, xa falaremos contigo. E grazas por chamar ao Voltas co Prato. Xulio Mato, A masa está. igual a interferencia eras ti. Mira que masa. Déxate de interferencias. Dás igual. Mira, A yogur, masa está. fariña e sal. Mira que blandiña. E agora é moi boa de traballar, porque ahora simplemente cunha tixola Vale. poñémola no lume, vamos a botar un chisquiño de nada de aceite, un chorriño. Recordamos, yogur, fariña e sal. Yogur natural. Yogur natural, eso é. Yogur Fariña natural, e sal. fariña e sal. E agora simplemente o que vamos a facer é... Cortalo. Cortalo. E isto vai nos dar pa 4 paneciños. E pasalo pola tixola. Mentres corta, vamos con Begoña. Veña. A ver, reina dos sofritos. Pois sí, estou aquí, que volvo a levar mal ca cociña. A ver, ten por aquí o sofrito, que xa ten unha cor espectacular. Sí, voulle baixar, pero non lle dou baixado. Os fideos, que a xente da caixa vai ver que os fideos teñen xa Xa teñen unha ese cor colorciño. un pouco máis escuriña, Sí, non? máis douradiño, Xa se ves? foron pasando. Ah, sí. E agora estades vendo tamén os mexilóns que xa os está abrindo, así que a fideuá vai moi ben en camiño, non? Moi Begoña? ben, moi ben, moi ben. Pois veña, pois contámoslle cousiñas á xente da casa, porque hoxe cociñamos co bivalvo que máis paixóns ten desatado. Polo visto, os castrexos xa había algunha que outra vez que o intentaban facer, xa o comían eles, Comíano con moita gana hai miles de anos, como demostran as grandes cantidades de cunchas que se atoparon aínda hoxe nos castros. E o mesmo pasou cos romanos e co rei de Castela, que reclamaban o noso mexillón para comelo en escabeche durante a Coresma. É bastante curioso, Aquí tardamos un pouco máis en telo en conta, pero hai xa uns 80 anos as bateas de mexillón empezaron a formar parte da nosa realidade. Agora temos máis de 3.000 en toda Galicia. E a Ría de Arousa é unha das zonas de produción máis importantes do mundo. Lembrad ir de festa, que agora teñen moitas. En Vilanova de Arousa, con Barro, Rianxo, Cervo ou Chapela. Ou cociñadas nosas propostas, que como sempre estarán en @ Voltas co Prato, xa o sabedes. Vamos con Begoña, que andaba aí dándolle ao fideo. A Mira, vou abrir os mexillóns. Por favor, unha orquesta que chame a Cañotas para facer un show con eles. Ademais é o 15 de algún agosto, día, ahora, 15 que é o de día máis agosto. cotizado do ano. Claro, home, É o varlle mellor gratis día. a cantar. É o mellor día, a ver. Mira, como voulle recen botar esos un mexillóns? pouco de viño en Monterrey. Porque vai ser a feira este fin de semana. Entón, Estás vendendo algo. claro, me ten que vir a xente a verín a feira do Estás viño vendendo. de Monterrey. Denominación de orixe Monterrey. Un pouquiño de viño, É a festa. Ai, que mellor que cociñar co que bebes. tamén é verdad, tamén é verdad, tamén é E verdad. poñemoslle un pouquiño a tapa e agora o que vou facer é botar este fideo aquí. Que o fideo xa non pode estar... O sí? fidedo, iba a dicir. Fidedo. O fideo, que non o podemos ter moito na tixola porque se queima. Este fidedo. O fidedo. Fideo do número 1. Madre Do número mía. 1, sí. Do número 1. Exacto. Pero eu, que desto non sei moito, pero algo sei, boto en falta o caldo. O caldiño está aquí xa preparado. Ah, que caldo é Vale. ese?
Mira, os mexillóns xa están abrindo, vale? O mexillón cando abre a cuncha xa está. Que caldo é ese, Begoña? Este é un caldo de peixe a marisco que lle uso 1 litro de auga por 4 centros de condumio. Verduras, peladuras de marisco... Cascas, ao mellor, ou non? Cascas, sí. Cáscaras, Espiñas tamén. espiñas, sí. E despois que faz? Colo todo, non? Colo todo, e mira, queda un caldiño así bastante espeso. E agora o que vou facer con isto é botarlle un pouquiño tamén da auga do mexillón. Da auga do Que mexillón. isto é, madre mía, isto é sabor puro. Así. Vale, aquí temos unha diferencia entre os dous porque Begoña abriu con viño, Sí, un pouquiño. Monterrey, Sí. e Xulio considera asturiana, creo. Ou daqui, Xulio? No, galega, galega. É daqui, Sí, sí, é sí. daqui. Pois Esta- considera galega, abriu Esta, se Xulio. non me engaño, da Estrada. Considera galega, da Estrada. E Begoña abrindo con viño Monterrey, tamén galego. Aquí, produto todo do país. Aí vai. Oi, ese caldi... Ai... Agora o que vamos a poñer é sazonal, o poñelo ao punto de sal. E Begoña, estou flipando, un pouquiño ao forno e listo. Sabes que me encanta a fideuá? Sí. Sí. De queixo. De queixo, non? De Vamos queixo con da Xulio súa. Mato, vamos deixar o chup-chup aquí de Begoña a súa fideuá. Don Xulio, a ver se... Hai algo que non che gusta a ti? Mira, Ti... mira que panciño. Hola. Yogur, fariña e sal, nada máis. Vamos a dar un poquinho máis de... Qué chulo. De alegría. Mira, e voulle quitar un pouquiño de aceite, porque ten de Que máis. guai. Pero mira, mira que sinxelo. Sí, sí, sí. Isto ahora tan pronto colla calor a tixola xa vai Moi ben. rapidísimo. O ideal é non cargar moito a tixola e ir facendo un de cada vez, porque vai levar 1 minuto ou 2 Vale. para que se nos... Me refiero, para que lume nos moi quede alto? toda a superficie. Sí, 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 a tope. Lume a o tope. Vale, vale, vale. Ves, aquí teño os outros 4 xa estirados, e mentras se me vai facendo pan, El ia facer escabeche, ia facer pan, pero quedalle unha cousa, o hummus. o hummus. E vamos facer un hummus Como de vai ser? remolacha. Como hummus de remolacha? Un hummus de remolacha, sí. Sí, por qué? Por qué? Porque vai dar un poquinho máis dulce para compensar o vinagre, Se ten E toda vai- unha explicación e vai química. quedar, como claro, Ten toda unha explicación química en Xulio Mato, garbanzos de bote, xa cocidos. Que che encantan. Por qué? Porque é moi bo. Por que é moi bo? No, é un produto igual de saludable que se o cocemos nós. Non, Aí, mira, bota máis. Temos que buscar Mira, bota máis. un garbanzo que non teña condimentos, vale? Que sexan cocidos ao natural. Vale, moi ben. Como sabemos eso? Pois mirando os ingredientes, se nos pon ingredientes, garbanzos, Xa está. Punto. Ingrediente, garbanzo, mira, acabouse. zume de limón, Vale? vale? E aquí temos o tahini, vale? O tahini non deixa de ser sésamo blanco, tostado e triturado. Tahini, sésamo blanco, Tostado e triturado, vale. e triturado. Que solta sempre un pouquiño de aceitiño, Eso, non o solta sésamo. ese aceitiño, eso, Xa o vimos aquí. Ves como aprendo aquí? Sí, sí, sí. Para mí que cho están chivando. No, de verdad. Eso foi cousa miña, de verdade, de verdade. En serio? Prometo, che. Mira, ese pan, ¿qué? Ese pan está fumegando. Queimarase. Ti verás. Aí vai. Aí vai o pan. Temos máis. Aí vai o pan de Xulio Mato. No. Temos máis. No, eso non o quites de aí. Aí está. Que o vexa a xente na casa. Está aí, para que vexa a xente na casa. Que o vexa a xente na casa este Xulio. Ahora vai, veña. Queimando pans. Estás aquí e como que non te ten, macho. No, é que eu non teño que... Bueno, que mira, vamos aprender a votar. cociñar. Veña, vamos co pregunta de concurso, que Está seguro que a bien. xente quere gañar cartiños. Vamos alá. Como prepara Xulio os mexillóns? En escabeche. Como? En escabeche. Como? En escabeche. 664-4834, chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Así que, por favor, chamade, Queremos repartir cartas. Mira, un poquinho de sal, un poquinho de aceite de oliva, Botácheslle, para recordarlle a xente da casa, botácheslle garabanzo, garabanzos, unha remolacha, unha remolacha, o o jugo da remolacha, o tahini, o tahini, e un poquinho de sal e un poquinho de aceite de oliva. Ahora vou triturar. moi sinxelo, e agora vai triturar. Hai que E triturar, Begoña tamén está triturando. Cremosiña. Ai, vou repartir eu cartas porque está ainda por riba tamén Begoña triturando. Así que imoslle dar. Hola, que tal? Boa tarde. Lourdes. Buenas tardes, Dende Vigo, Lourdes. desde Vigo, Coruxo. Que tal? Ai, de Coruxo, que bonito Coruxo, a Praia do Bao. Moi bonito, Que moi bonito, que sí. bonito. Como estás? Ben, aquí todo ben, e vos tamén ben. Eu moi ben, pero están moito co batedora, entón non te escoito moi ben. Pero bueno, creo que me va a responder ben a pregunta. Vamos alá. Como prepara Xulio os mexillóns? En escabeche e sidra. Moi ben, moi ben. A verdade é que completáchelo moitísimo. Bueno, un bico moi grande, Lourdes, gracias por chamar, vale? Gracias a vos, enhorabuena polo programa. Moitísimas gracias, Lourdes. Chao. Gracias. Hasta loguiño. Chao, chao.
Imos co público, imos falar con Dominga, que eu creo que me quere contar algo. Veña, vamos a ver. Home, como? Como? Valía por orquesta, Uno, é así. Como estás? De maravilla. Estás ben? Sí. Moi ben. Estás contenta aquí? Están te tratando ben? Contentísima. Si non te tratan ben, dimo, De maravilla me trataron. Bueno, vale. Quede claro. De maravilla. Nah, é que ahora que me trouxeches unha empanada así, pa min. Non pa o resto, pa min. Pa todos, pa todos. Bueno, cal che pinta mellor? Eu hoxe píntame mellor a de Xulio. Sí. Porque a outra xa casi a facía eu. O sea, estás dicindo que o de Begoña é... Máis noso. Máis habitual para ti. Sí. Claro. Claro. Dominga ven a experimentar, non voltas co prato. Quere que as súas papilas gustativas digan isto non o probara nunca. Verdade? Efectivamente. Pois veremos a ver se... A ver se acerto. Aí está, a ver se é certo, a ver se acertas tamén. A ver se veremos a acerto. ver que é o que pasa. Vamos con Begoña Vázquez, nun minutiño chámote, vale? Vale. Grandísima Dominga, que ven desde Outas, está connosco. No voltas co prato. Vamos con a nosa queridísima Begoña. Tengas de perder. Pero ela é unha muller forte, ela é unha muller valente, é unha muller de Ríos. Ten unha fideuá espectacular que aquí non está. Pero Onde vai estar ahora mesmo. Onde está a fideuá? No forno. Uf. Faltaríalle un minutiño, a mellor, así, Podes para que deixar, levantara un pouco, pero está. Bueno, por deixo un pouco. Un minutiño máis para que levanten os fideos. Pois saco ya. Que xa están a mitad levantados. A ver. Aí está. Bueno. Cheira. Ahora voulle botar por encima a mayonesa que fixen cun pouquiño de lima. Que maravilla. Vale. Entón voulle botar así. Que maravilla. Así. Fixeches unha mayonesa con allo que ti Bauticeina como ayonesa. Pois imos coa pregunta de concurso. Como se chama a salsa de Begoña? Ayonesa. 664 483419. Chamade a voltas co prato. 50 euriños se decides. Ayonesa. Vamos con Xulio Mato correndo. Bueno, mira que chulada de color, Humus de remolacha fixademos, que preciosidade, que bonito. E agora vamos Mira que escorrindo ben Bueno. os nosos mesilóns en escabeche e vámonos colocando. Bueno. Isto creo que Dominga deberías levantarte e vir velo, por favor, porque merece a pena. Dámoslle dar un aplauso a Dominga de Outes que ven no voltas co prato hoxe. Dominga, Que che parece, Dominga? por favor, Que che queda máis observa bonito? iso. Precioso. E agora vamos a De poñer... sabor, veremos. Parece un cadro, verdad? Sí. Parece un cadro. Un cadro así visto, Eso, Que vamos a bonito, poñer así. Un Sí, máis. E aquí a idea é... o noso pan. Dominga quería unha empanada. E ao final trouxeron Parecido. un prato rosa. Temos este pan. E un fideos. Que rompémolo porque é... Veña, O que é? venga, vamos probar porque temos que dar paso aos da hora galega, veña. Vamos á zona de probadores, Dominga. Aí. Xa sabes, querida. Xa sabes como vai o conto, non? Probas sen presa pero sen pausa, dalle aí. Ese é o problema. Veña. Dalle aí, que maravilla, que dúas receitas temos hoxe no Voltas co Prato. E agora- Vamos repartir cartiños, imos a Ribadeo. María, que tal? Boa tarde. Hola, buenas. Como estás? Bien. A ver, María, por 50 euriños, como se chama a salsa de Begoña? Ayonesa. Moi ben! 50 euros que van para Ribadeo. Tens que probar a facela porque é como a mayonesa, pero con allo. Un bico grande. Gracias. Chao, chao. igualmente. Hasta loguinho. Chao, chao. Grande María de Ribadeo con esa ayonesa que fai a nosa queridísima Begoña Vázquez. Como estás? Pois eu estou ben. Que lle pasa? Pensei que puñas máis para coller. Eu digo-vos unha cousa. Está Galicia fascinada coa proposta de hoxe, pero eu teño que dicir que de Xulio cromáticamente é preciosa. Imos alá. Bueno, a ver como sabe. Dominga de Outes, quen gaña o Voltas co Prato o día de hoxe? Julio. Xulio Mato, non houve sorpresa, Xulio Mato.